Xa chegou o momento máis esperado da noite. Por favor, un pouco de silencio, ¿sí? Tras análisis dos aspectos avaliables das actuacións e tal como se exixe nas bases do certame, o xurado fallou da seguinte maneira. Cuarto premio para Ateneo Musical de Bembrive. Un aplauso para eles. Terceiro premio para Unión Musical de Cabral. Un aplauso fuerte para eles. Segundo premio para Banda de Música de Arca. Un fuerte aplauso para ellos. E o primeiro premio para Banda Escola de Música de Rianxo.